Camiña, como tantas outras persoas, tivo que tomar a máis difícil das decisións: embarcar nun transatlántico sen billete de regreso e darlle a volta ao mundo na procura de esperanza. Remelexo camiña entre as músicas tradicionais da Galiza e do Brasil, converténdose nunha sinerxía de varios elementos, nun espectáculo vivo cuxo final decide o público.